Exército. Pues nada, voy a decir por primera vez, y esto es fabuloso, hola parroquia de Santo Estevo de Cans. Nada, benvidos e benvidas ao exército meque, sobre todo para esas persoas que lles gusta ir facer cousas aos jalpóns, pues nada, benvidas e benvidas ao programa. Para mí sempre vai ser un gustazo vir, porque é como estar na casa, literalmente. Este ano ascendemos, como espero mañán o Deportivo, e ascendemos de Porriño a Cans, así que para nós hai un pequeno aplauso. Bien. Claro, porque o ano pasado estivemos en Porriño. Claro, que a mellor esta xente non sabe, Carlos. Claro, pero a xente que ven sabe, o mundo Cans, o mundo Festival de Cans saben que estar aquí arriba mola máis, non? Pero nada, como a cada programa estou sempre moi ben acompañado dos mequemeques de Lady Bacon. Hola, moi buenas. E Xubi. Hello. Oli. E hoxe, como convidada especial, temos a Janet Novas, que nada, benvida ao Xerte Mequemeque. Moitas gracias. Cunha alerxia do cupón. Pois sí. Estou así un pouco nunha cápsula, pero todo ben. Como estamos nós no día a día normal, O sea que estás no mood perfecto para este programa. Perfecto. Sí. A maioría de xente que escoita o podcast tamén está nese rollo como se estuvera tomando antihistamínicos todo o tempo, así que é perfecto. E bueno, aproveitando que estábamos nun jalpón e que estamos vivindo o que é estar dentro dun jalpón, Sí. pois un pouquiño era facer referencia a estes fabulosas construcións arquitectónicas made in Galiza, así que nada, imos falar un pouquinho sobre as nosas experiencias tamén con este mundo dos jalpóns. Porque ti buscas jalpón en Google e non é o mesmo poñer galpón que poñer jalpón GH que poñer galpón Galicia. Porque che salen construcións moi diferentes, Ah, sí, é verdade, hai que explicar Galicia. Sí, tens que especificar para que che aparecen este tipo de construcións que claramente Virreal. son conocidas como jalpón, sí. Saca un virreal. Non sei se vou a fastidiar a Ah, entonces non nos saques. Pero bueno, se tedes virreal, facedo virreal, É o momento. Ah, vale. Pues nada, perdón, sigue. Que digo que o jalpón, eu creo que se acreditan o jalpón por ser precisamente ilegal, ¿no? O sea, me refiero, o concepto é ese, ¿no? Home, sí, de feito, sen ninguna licencia. Non estás pedindo permiso para sacar esa foto, teño que Vale, decir. será, me quero de xente. Tamén é ilegal. É que estás tocando un tema moi interesante que é construcións. Eu estou buscando cales son as construcións máis ilegais que pode haber neste país e casualmente son os jalpóns. Sí, sí. Non hai cousa máis ilegal da construcción que un jalpón. E bueno, eu quería vos un poquinho preguntar que faríades vos, que cousa ilegal faríades vos nun jalpón, aparte de construir o propio jalpón. Claro, a meta ilegalidade. Sí. Estaríamos falando deso, ¿no? O sea, como puentear a corrente eléctrica ou... Máis ilegal. Ui, vale. Máis ilegal. Sí. Home, así, home, envolves aí... Pode decir, isto non está sendo grabado, así. Hostia, creo que son moi legal. Escoítame, Non se me ocurre con la ti es de Cans, que acabamos de... Correcto. Informámonos moi ben, acabamos de enterar Sí, sí, de que Janet é de Cans. Vivimos aí xusto no medio. Claro, a miña pregunta é, ti tes media casa en Cans? Media casa onde máis? Atios. En Atios. O sea, eu vivo en Atios e as galiñas e as ovellas viven en Can. O sea, co jalpón Eso, o galpón está en Can. Oh, que bo. pero entonces es máis da lá que daqui. Porque se é ilegal o jalpón, Estou máis en Atios. estás máis en Atios. Acabamos de desmontar Chochollo totalmente, O sea, ese é así. Ti que farías así ilegal? Estamos entrando en tema, ¿no? Sí, ti. Pero vamos a cascoporro. É que eu preparei un PowerPoint. Non o facía en primaria. Ainda non. Pregunta, que farías ilegal? Ilegal. Ilegal. Pero dentro do galpón. A ver, dentro do galpón. Unha rave, O sea, Eso unha váleme, plantación de... Eso váleme. unha plantación de nabos. Por exemplo, sí. Ou Calizas especiales. despachar cocaína nun jalpón no porto de Rianxo, por exemplo. Está genial, eso Pode está ser genial. algo bastante interesante. É que me fixo moita gracia cando dixeches o de facer unha rave,
Porque a mí ocurriríasme algo máis mundo cans, Sí. que é facer unha película de Oliver Laxe dentro dun jalpón. E que Oliver Laxe sempre sale nos nosos Sí, programas. querémolo muchísimo, Oliver, Eu penso alá que onde nunca esteas. virá. Imaginaste que ahora mismo entre por esa porta. O sea, sería canto menos Con todos impresionante. vostedes, Oliver Laxe. Que no... No, que como non nos entra. dixo unha vez Federico, dixo, os modernos comen mortadela, en plan, tamén vos pode dar. Pero sí, se queres imos ao meollo e as propostas que traemos vos para sacarlle proveito e rendemento a un jalpón e imos che pedir un pouco a ti das propostas que van a facer estos dous mequemeques, un pouco a túa valoración se o ves posible. Vale. No, se o ve E a vos posible, tamén. no. Si, cal lle justa máis. Vale, sí. Depois hai que elixir. Claro, Son efectivamente. dúas propostas que lle lanzamos ao Festival de Cans, por se non la queren comprar. Sí. Sí, sí, sí. Pois facemos os virnes aí detrás que haxa que facer. Vale. Quen empeza? Dame. Veña, un Epa. pedra, papel, tesoiras. Mellor de un ou de tres? Digo xa. Vale, Uh. vale. Pedra, papel, tesoiras. Pedra, papel, tesoiras. Bueno, jodo meu, no, depende. Ganache, que queres ti? A mí é genial que vaya de primeira. Vale. Justo a mí ir Vale. de primeira. Ah, vas ti de primeira. Sí, Claro, ¿no? se gañas decides. Vale, vale. Claro. Vale, Vale. pois dalle. ¿No? Vale, pois veña. Es que me preparei un PowerPoint. Jalpón viaxes. Isto é fuerte, vale? A miña idea ven sendo, bueno, é que pouco se está falando deste tipo de logo, ¿no? Que temos a GH, que podría ser como que nos recorda un pouco os hoteles NH, ¿no? Temos o concepto de Jalpón Viaxes, que eso xa o conocemos, ¿no? A mítica compañía de Halcón Viajes, ¿no? Pois mezclei un pouco eso e decidín chamarlle Jalpón Viaxes. O concepto está caralludo, sí ou non? Sí, Vamos, ¿no? maravilla. Procede a pasarme a Pero unha diapositiva. pregunta antes do logo. Joder, O macho. pajarito, un pouco PP, non? Sí, efectivamente, Vale, porque o que vai vamos a converter en facer podría ser considerado algo digno do Partido Popular. Entonces, procedemos. Entón, nada, continúa logo as preguntas ao final. Bien, Podemos facer chistes políticos ou hai que se controlar? Con que a quen yo preguntas? A organización. Ah, bueno, vale, vale. perfecto. Hai liberdade. Entonces, ahora é donde vos Dentro explico dos eu. galpóns. Sí, aquí non sale de nada, aquí... Todo vai ser ilegal, entonces tanto ten, ¿no? Sí. Efectivamente. Sobre nós, a situación é a seguinte. Somos unha axencia de viaxes que organiza paquetes turísticos para facer unha experiencia rural completa e inesquecible durante uns días na parroquia de Cans, que como vedes aquí, pa a xente da fora chamaríase Cans, que está en el Porrito. Sería un pouco eso, ¿no? Vale. Dirixida para todo tipo de xente da fora, vale? Para as que só saben o que é a dureza do asfalto, para aquelas as que lle fascina ir a la aldea el fin de semana, e especialmente para as que lle encantaría vivir en unha casita en el medio del monte con poquita cosa. Todos conocemos a unha persona así, verdad? É Sí, a ¿no? mítica que lle molesta as jaliñas, esas cousas, non? Que despois non aguanta nin 2 días, sabes? Pero ela quer vivir a experiencia rural, ¿no? Entonces, o noso obxectivo principal con esta axencia que pretendemos aproveitarnos dos clientes e das clientas, imos de frente, vale? A varios niveles, principalmente económicos, ¿no? Pero despois tamén produtivos. Xa explicarei o que ven sendo isto. Importante, o concepto desta axencia de viaxes é capitalizar a romantización do rural que está moi de moda. Estamos de acordo con isto? Sí, podemos estar de acordo. Entonces, a idea é ofrecerlle cositas para que eles e elas estean felices durante esos días e nós, bueno, no caso dos veciños e das veciñas de Cans, todo o ano. Sí? Vale. Podemos observar que Cans conta sobre 450 habitantes, máis ou menos. Estimelle que 100 Cans, porque De media, un claro, por fogar. un por fogar pareceme demasiado, entonces eu que sei. Bueno, ti Janet, cantos cantos tes aquí? Agora Tes- un morreu o outro. Ai, casi. Ves? Bueno, Pero un polo outro. Un por Pero casa, normalmente pues son 2 por casa. 2 por casa. Oh, Eu creo que sí. Pero na casa non hai, o sea, espero que en Cans non haya unha persona con unha casa, o sea, que non corresponda Bueno, certo. unha casa a cada Claro, persona. claro. Si non plantexaríame que está pasando en Cans, non? Claro. E despois, cantos jalpos habilitados hai? Creo que consten, a min poñíame ti Google. traches no catastro ou algo? No, Xa, pero que son ilegales, como sabes calcular? entrei en Google Por e esa poñíame sobre 10, 12 e dixen eu, vou poñer 10. Seguramente haya máis porque aos ir ilegales nunca sabes ben onde hai un jalpón, Claro. ¿no? Ese é o concepto. Dalle, pasa a siguiente.
o pack básico deste asunto. Que ofreceríamos? Pois un jalpón acondicionado, evidentemente, como podemos observar, sin aire acondicionado, vale? Unha eira para traballar, que debería ser a colindante probablemente ao propio jalpón, un sacho selfie, que isto está moi de moda ahora, que che sirve tanto para arar a terra como para sacarte a foto cos repoliños, cas lechugas, e despois subilo a Instagram, @jalpón, ¿no? Vale. Un set de benvida, importante isto, porque como que a xente do rural, o sea, a xente da fora necesita vivir a experiencia a top, entonces eu propoño un set de benvida, tipo, cunha manta, pa a cama, con sábanas, con unha toalla, pero de liño, destas que pican a Dios cando as usas, sabes? Que vivan por completo, totalmente. E unha botella de auga da fonte, que entendo que teredes fonte daqui, non? Non sei, claro, leu moitos anos fora. Claro, é que esa xente, pobriña, bebendo do grifo todo o ano, sabes? Do río. Do río. Do río agora mismo, pois, a cementeira está lanzando residuos. Sí, no? Entonces, ao mellor non é... Como que non? Ao mellor é máis castigo que pack de benvida. Pode deixar de facelo, aproveitamos un momento. Para dicilo. E logo, despois, o acceso á zona spa, que eu, na miña zona, non sei se conocedes o concepto do corjo. Vos conocedes o concepto do corjo, non? Vería sendo como un lavadero, non? Unha cousa así, pero máis pequeno, un pouco máis... Non sei definir, non sei se hai unha diferencia concreta, verdad, entre corjo e lavadero. Sabía nin que existía. Bueno, pues se queren duchar, que vayan ao corjo. E un can a elixir, ojo. Claro, o can elixiríate máis ben a ti porque teria que ser el quen quixera quedar contigo, pero a idea é que tamén cuides do can ao largo desa estancia. Non estaría mal. Sí, porque ao mellor tú a forza está mal. Claro. Sería ilegal, efectivamente. Logo, actividades, pois bueno, esta é a miña parte favorita, porque podemos atopar un obradoiro de a arte do larapatear, é que eu isto digo laretear, pero busquei na RAC e poñía que era larapatear. Eu busquei tamén na RAG unha cousa. E que che dixo Luís? Non se di jalpón. Non se di jalpón? Como Non se di jalpón? Vale, a ver. No, eu non sei se Enrico Monteagudo veu algunha vez ao Festival de Can. Dice pendello. No, espera, pendello. Que non me jodan. Pero o Pues, Estraviz, esas o cousas. Estraviz que É como o reo cabaceira, o reo cabaceira. No, eu Hai que buscar algo estándar. A ver, según o Estraviz, que é o dicionario dos reintegracionistas, que está ben tamén, acepto. Pero vale. a RAG tampouco acepta bochechas, así que... Bah, que vaya a tomar por Pero saco. depende por o nivel de Uralita ou... Aquí hai un diccionario Claro. independiente. Claro, efectivamente, unha cousa é o dicionario xeral e outra cousa é o dicionario do pobo e para o pobo. que bonito, Estraviz estaría moi contento. Efectivamente. Entonces, continúo. A idea é ofrecerlles un obradoiro para, non sei, de repente que aprendan a comunicación oral. Quen sabe mellor que isto? As veciñas e os veciños de Cans, non? Que serían os que impartirían o propio obradoiro. Logo, despois, teríamos un taller, a miña primeira eira, non? Que ti venderíaslle o concepto para aproveitar para labrar, sabes? En plan, ti que che fai falta plantar patacas, pois tráelos na época de plantar patacas, e polos a traballar, eles lévanse un obradoiro con de repente un diploma, van contentos, e ti, cas patacas xa chantadas, e non tu veches que eslombarte. Está genial, está moi ben pensado. A iso me refería dos intereses productivos tamén, non? E logo, temos voluntariado no programa de recollida e control de malas ervas. Isto tamén é moi interesante, mandalos coller malas ervas. Eles encantados, non? Estarán encantados de ir por aí a toparse animalitos, vacas e tal. E logo, degustación de callos, que a min comentaronme que os callos de porriño son diferentes ao resto. Por qué? Ostras, non me gustan os callos. Non che gustan os callos? O sea, que non te sei dicir por Se me qué. que... Iso como se me dis que non che gusta o queixo, para min é algo grave. No, meu queixo sí, máis os callos non... No. No? Nin os garbanzos solamente. O sea, todo... Sí, pero vale, os pero callo en sí. Os de aquí non, os sei que está todo porriño, pero nunca fun. Claro, que a min aparecíame que había uns callos específicos de aquí, pero non me aparecía cal era a diferencia co resto de callos do mundo. Pero non te sei dicir, Pero tú vendes yo como como callos porriñenses E vale. e vale, perfectamente. Logo, visitas recomendadas, evidentemente, pues, sabemos do Torreiro, sabemos do Muro dos Chimpíns, non? Porque de repente chegan a Cans un paseo da fama, que sería increíble. E extras de balde, isto encantaríalles, o sea, cando lean valles encantar, porque é o que queren normalmente. Aire puro, ceo estrelado, contacto coa natureza, mucho verde, mucho verde, animais salvaxes,
costumbrismo gallego, que eso é increíble, o feísmo, ¿no? De repente, como pueden vivir aí e tal. Hospitalidade veciñal, a cascoporro, porque aquí somos sempre moi dados e moi dadas. E tranquilidade, Eso sí que se con acento na A, que é moi importante porque eso é estar máis tranquilo que si estás tranquilo, sabes? Que de normal. Que de normal. Vale. Este é o pack básico, E veche preguntar cantos packs hai. 2, solo. Vale. Pero outra para Digo- facerlle competencia a Xavi. Vale, digo porque vai moi límite de tempo. Bueno, vale. ¡No, hombre! Oh, eso non lo tiñes que enseñar. Ahora pasa o siguiente. Toca a Xavi presentar o seu. Ah. Logo contrapresento. Pero esto está saliendo. Ah, Sí, sí, está improvisado, sinto moito. Ah, vale. vale. Ok, vale. Bueno, que tal? movida. Que vos pareceu a miña opción de capitalizar o rural para que os veciños e veciñas de Cans Estás vivan máis tardando. tranquilos e con máis folgados o resto do ano? Bastante Fabulosa. ben, non? Maravilla. Está increíble. Pois vamos Está moi ahora ca proposta de Xavi. Vale, Bueno, pero despois centrándome- acabamos ca túa. Sí, sí, dá tempo, se non pasa nada. Vale, espera, tranqui. Eu xa te aviso, te digo para o seguinte, porque non faz como logo. Vale. Queres algún gesto, un plan chasquido, un Sí, movimento, un... con que me digas seguinte. Vale, seguinte, máis rápido. Vale. A movida dos chimpís, que xa me parece, bueno, non sei onde aparece o mellor na RAC ou noutro sitio tamén lle chaman motocultor, que dixen, buah, motocultor. Motocultor. Intimida, en plan, buah, ando con motocultor, pero o chimpí queda máis ten esa alegría un pouquiño. Claro, a vos non vos contei que o ano pasado presentei aquí un proxecto no Festival de Cans. O sea, Quero facer contasnos, unha- cando foi a última vez que fixecho o amor? Xa, é verdade. E non nos contas algo así, Tedes de que repente. escoitar o programa. Hai cousas así. Bueno, eso tamén que entraba en... Non me despistedes, anda, por favor. Perdón. Entón, claro, o ano pasado dixen, boa, vamos a intentar aproveitar cos chimpíns, a intentar meterme aquí no festival e empezar a moverme neste mundillo, porque, a verdade, nunca viñen e quería intentalo, se non era por isto ou era por outra maneira. Entón, claro, tive unha idea de facer como unha bebida refrescante, burbujeante para todo o mundo, que a ver, hai xente que pensa que é unha marca coñecida, pero é que aquí, Ui, perdón. Sí. o chimpín, obviamente. Pero cambiaches a presentación, en plan... No, esto foi o ano pasado. Ah, vale. Pero está Logo tiña unha presentación do ano que- Está lo dese contando ano. de verdad. Claro. Isto é verdad. Claro, o sea, porque a Non movida é un que fixemos chiste. unha campaña Vale. con memes, intentar Sí, moverse sí. un público joven, daí o seguinte. Bueno. Porque hicimos como memes para intentar abrir un rollo lujo, non tanta fiesta así en plan casi divertido, pero tamén vamos a ver cine. Non viño da Entón vamos casa, no, chimpín. Non viño da casa, sería máis chimpín. Exacto. Claro. Exacto, para chimpín para chimpiteros, chimpiteiros. Vale. Entón, claro, intentamos facer con esta campaña de memes, incluso trouxemos na seguinte, intentamos falar con Lamin Yamal, pero entón, daí a seguinte, foi na súa festa de cumpleanos de Chimpín Lamal. Como podedes ver, Nicolás, sí, teño un láser. E funciona de o cama. láser. Sí, é do gato. Oye, que chulo. Claro, tiven Sí, que sí. traelo, pero nada. Invertimos aí moita pasta, enviamos aí plan por correos e así, pero ao final este ano... Hubo polémica nesa festa, Moita. Xa, Sí, e mira sí. que puido haber revuelo, E non pero foi ao polo final... chimpín. No, pero ao final este ano, daí o seguinte, gañaron uns tal Liporca, que tiña unha marca de licores que agora tamén teñen un chimpín con DJ, e dixemos, isto non pode quedar así. Así que este ano xa avancei un pouco máis, daí o seguinte. Entón, claro, pensei, chimpín, vale, volvamos a outra vez as orixes. Chimpín, ao final, é un vehículo de transporte, tanto ahora mismo pa xente, entón hai que darlle... Sí, perdón. Todo ben, non? Vale, continuamos. Entón, había que intentar elaborar outro concepto para ir abrindo máis o mundo, non somente a Galicia, senón o mundo inteiro, que se podemos intentar abarcalo. Entón, co paso dos anos, fixen unha folla de investigación que cada ano hai planos, hai diferentes planos do festival, daí o seguinte. Oi. Este creo que do ano 2019 pode ser. E claro, daí o seguinte. Entón, aí tedes, Estación Central de Chimpibuses. Aí empezou a idea. Entón dixen, por que non montar unha empresa de transporte constante, non somente durante o festival, senón de chimpíns todo o tempo que se poda. Así que montei, dalle, Chimpitrasa. Vale, non me esperaba. Claro, porque chimpibús era confuso, claro. Obviamente, ten que ter un eslogan. Obviamente, isto, palabra chimpitrasa, bueno, vale, pode sonar a outra cousa, pero cun eslogan dai máis xeito. Entonces, en Cans, tante movimento. Entón, había que darlle así. Entón, que. Sí. Obviamente non é tan deslose como o de Lidia do
do galpón. A ver Cada, como faz o oye, chimpín, cada un pero- ten a súa pero versión bueno, e a súa fago maneira, Ben, claro. ben. Pero, dallo seguinte, xa non me acordo que tiña. Vale, sí, vale. Eran son, en plan, a especialidade que van a ter estos chimpins deste sistema. Obviamente podría poñer aquí cun desglose das inversións e todo o que podría xerar, pero vai ser, primeiro, dalle, 24/7. Obviamente, Cans é un sitio que ten un festival, pero seguramente todo ao redor tamén ten moita festa. Entón hai que facer como o noitebús, Ajá. pero en forma de chimpín. Que volva no noitebús, Vale, É importante. Pues como facer o de Santiago Muros Noia, entón dixen, vou que facer unha línea con ese nome tan clásico. Entón, dalle seguinte, aí temos Cans, Tui e Tomiño. E que volva así, circular. Vale. Sabe, vas ata Tui, logo se vas a fronteira por algunha movida, pois vas porque queres. Tes aí toda esa línea, entón así tedes un acceso constante e moi cómodo, penso eu. En plan, o aforo logo pois haberá que añadir máis remolques ou cousas. Pero, avanzando con todo este mundo tan eco e tan sostible, dixen, boa, última idea, dalle, chimpín eléctrico, xa con batería, que cargue, en plan, varios puntos, chimpín, Bueno, máis dos chimpíns, e xa está. Penso que con esta idea, con estos listo. conceptos, xa va máis que chuta. E non hai nada máis. Creo que non. Ah, sí. Que o vai a conducir, chimpili pampín. É que hai máis cousas. É verdade, xa non me olvidaba. Claro. Claro, para a presentación Esta foto, ten que vir. esta foto é real. No. Ah, vale. Porque a cuestión obviamente non podía estar chimpili pampín, dalle seguinte, sen ortiga para a presentación. Así que cando me acepten a idea, pues xa espero que traiga Serían os esta anfitrións parella. un pouco, ¿no? Vai inaugurar a Chimpitrasa. Gústame E moito. ahora ben. sí. Vale, Gústame vale. moito. Vale, Ala. ben. Bueno, hai que rematar ca túa. A ver, a miña é moi sinxela, O sea, eu sabía que Xavi iba a traer algo dos chimpíns. A idea empresarial non tiña moita idea de que, pero dixen, como podo implementar a idea de Jalpón Viaxes introducindo os chimpíns, ¿no? Entonces, de repente, Ui. Ui. pois ocurreuseme o Jalpín. Viaxes, pero premium. Por qué? Porque aquí teríamos pois o mismo concepto que o pack básico, pero a maiores terías alguén que che viñera a recoller en chimpín e trasladaríante a un Jalpón claramente premium. Este sí tería aire acondicionado. Opción de alquiler dun chimpín, vale? Isto é importante. Que pasa? Como hai alguén pois, que non se atreve, tal, non sei que, entón podría haber a posibilidade de que algún veciño ou algunha veciña, dependendo do que se fíe de ti, pois che entregara o chimpín ou el mismo fixera de chofer ou ela mesma fixera de chofer. Isto xa sería algo a valorar polos veciños e polas veciñas. A idea é que ti teñas o chimpín para poder desplazarte da maneira que ti queiras. Entón, como funcionaría o alquiler do concepto do chimpín? As condicións, saber como funciona un volante, porque para conducir un chimpín tampouco necesitas moito máis, non? Creo que non. O sea, iba a poñer edad mínima 0 anos, pero despois dixen, espérate, porque un chaval Bueno. non lle chego ao acelerador, tal, non sei que, ao mellor teria que ser edad mínima. Bastante, Non son tan Eu vin traicioneros. rapaces de 7 anos con Claro. chimpís. Claro, non é tan traicionero como unha Bertolina, Claro. pero ollo, Ten o seu aquel, ten o seu aquel. Sin unha cuneta, Bueno, podríamos facerlle como un examen de apto no apto, para ver se está ok para... outro negocio, autoescola de chimpins. É que isto sale, isto, o sea... Os radiocontrol, estes que hai toda cativada con os Lamborghini, Mercedes, AS. Non é mala facer como miniaturas e logo levar os chimpís, nenos así. en chimpís eléctricos. Estamos aquí non paramos de crear ideas. Está Madre bastante mía, ben. isto non para. No, sí, son de sus visionarios. E logo, o chimpín, claro, isto entregaríase co depósito totalmente vacío e ti á volta terías que traerlle o cheo. Como? Apáñaste. Ou, aquí alguén xogou ou xogo Animal Crossing. Sí. Sí. Vos sabedes que hai unha persona, pues unha persona que fai cousas chungas ca vivienda, que se chama Tom Nook, que é o que ven sendo a especie de alcalde raro magnate de ese pueblo. O lendoiro. E ti levaslle cousas e el dache Quase. cousas a cambio desas cousas. Poden ser vallas, poden ser outro tipo de cousas, non? Pois neste caso habría alguén regentando como unha especie de tienda Top Knock e ti terías que encher todo o remolque de malas ervas para que che dera unha jarrafa de gasolina. Bueno, Este sería o concepto básico, non? Sala conta, Sala Tal como conta. está ahora. Sala conta. Efectivamente, pues este é o asunto e nada, moitas gracias. Bueno, un aplauso para tremenda currada
Ahora tú agenda, Janet. Debes mollarte. Debo modelar. Si Estou queres flipando que explicar creatividade. O positivo o negativo, dudas, regos e Si preguntas. tes dúbidas, Eu creo que podrían fusionar as dúas empresas perfectamente. Home, penso que sí. Sí. Estaba pensando, creo que tes un proxecto aí de... De millóns, Vamos, que... Sí, Non sei sí. cal te convenciu así un pouco máis. A ver, claro, o de Lidia claro, está como máis completo explicado, non? Entón, con este me perdín un pouco máis. Normal. Co de Pilipampín xa foi. Pero mira, funcionan exactamente, estos PowerPoints son a reproducción da nosa cabeza. Como funciona a de Xavi e como funciona a miña. Literal. Tal cual. Sí, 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 claro, sí, claro. de verdad. Eu tamén Facemos che o posible. confeso que sendo ti de Cans, Sí. ao mellor interesache máis especular cun jalpón e venderlo a un turista. No, venderlo no, alquilar. Andalo a un turista Alquilarlo. a Claro, uns claro. precios desorbitados. No, tampouco tanto. No, 1000 No, eurinhos. eu podría... 1000 euros ao día estaban. Non era tanto polos cartos, senón polo traballo. Eu Bueno. que imagino máis é que traballen ben para que a xente de aquí que descanse. Claro, a idea é esa, non só económica. A económica, máis sobre todo, curioso sería traballar. cousa da empresa que o gestiona. Claro. Pero entendo que a finalidade é expulsar a xente de Cans que No, vayan vivir no, no no, no. Porriño. No. A idea é que teñan esclavos e esclavas. Claro, a xente de Cans queda na súa casiña e eles van ao cantón. Efectivamente. Funciona Claro. ao contrario da sociedade. Eles van ao bar, tomarse as súas cañas, tal, e mentre os outros cos sachos selfie aí dando taca, taca, Claro, Taca, claro. Cuidando as jaliñas, Eso. ovellas, secando as pola mañán tempraniño, así Eso poden é. meditar se queren. Eles pero- felices porque teñen a súa Claro. vivienda, sabes, como a súa o seu momento rural, o seu momento... Sí. Claro, isto funciona con xente da fora, con xente daqui xa non lle colas, pero... Ti és das que gardas jaliñas pola noite? Por se ven o raposo. Ostra, claro, non hai que jardalas. Cantas jaliñas tes? Ai, na casa non sei, porque claro, non vivo aquí, ten as miña nai. Claro. E teño o jalpón enteiro para elas? Que ten dúas ovellas, ten cuellos, Ah. porco de vez en cando. De vez en cando. Como cando de vez te en cando, cogían. Cando matan, cando non, cando matan, quedan sen Parece él. que ia ao bar e logo volvía ou algo así, non sei. Cando mata quedan sen él. Por eso, en plan, as findes vai por aí de judita e veña. É que a sociedade está dividida porque hai unhas portas para as jaliñas que lle metes o tempo e lle di ás 9 péchame. E pecha solo o jaliñeiro. E as jaliñas saben que eu teñen que como estar módica. dentro Claro, porque a jaliña vai dormir. e así quedan fora. Non poñen unha O sirena ou raposo. algo así, unha música... Non había un fulano que poñía un himno ou algo así ás galiñas para que saíran a comer ou algo así. Eu vira unha noticia así na galega. Non sei. Ti confunde, hai un que toca a trompeta para que saian, para que lle veñan as vacas ou unha cousa Hai así. tamén ese, sí. Ah, sí. Sí, Pero sí, mesmo sí. unha vez esa noticia na TVG, bueno. No, Sí, Hai sí. demasiadas noticias na TVG, entón xa non sei cal que cal. Se alguén ten un jaliñeiro e non quere ir eso pola noite, moitas veces aí pechar as jaliñas, que saibades que hai unhas portas Encántame. automáticas, a pilas. Pero é que a Perfecto. idea de Porque ter, diré de ter ao meu pai. jaliñas é que vayas ti cuidar delas, non? Un pouco, como este momento... Ao mellor dache por saco, claro. A ver, unha vez, dúas, todos os días do ano, carambas, Xa, é que eu vexo a miña abuela tan entregada todos os días que digo, Sí. pois ten que ser algo bonito, ter unhas galiñas e ser responsable, sabes? Sí. Entón dis un mix. Un mix, claro, porque pouquiño. eu penso que por si se me olvidou... Xavi. Perdona, Xavi. Xubi, perdón. Xubi pos amigos. Xubi. Pois Se me sobre, olvidou creo que se poden misturar porque está máis enfocado ao transporte, Ajá. ¿no? Ao final tamén buscar como Mobilidade aí. Claro. as diferentes vías para potenciar a chegada ida da E ademais isto sería non no Festival de Cans, claro, durante o Festival de Cans, en todo caso, habría que Máis caro plantexar, todo, claro. no, máis caro non, habría que plantexar, claro, sí, unha esclavización como máis potente, no? A nivel que poñer xente na entrada, sabes, dirigindo o tráfico, habría que intentar atopar a maneira de que se fixeran voluntarios do festival, claro. Está moi ben. Captar a xente. Sí, sí. Claro, claro, ou na previa, que é sempre o que máis costa, a preproducción. Non sei se vos tedes xa algún proxecto Claro, polo ten que aquí o vos documento PDF de todo o decantades proxecto. máis, se vos vale tamén as dúas opcións. Que queres facer un aplausómetro ou algo así? ver. Oye, con noite o Chimpi Trasa Sí. está moi ben. Monbus, É que todo, estate claro, mirando- todas estas que son maravillosas. É que Claro. había que darlle esa Mima, versión. Un chimpincheo de borrachos tamén mola, Eu Que casi por eso, caio por indo eso. normal. E non sería a primeira É que vez. como no intebur de chimpins. É que- Xa ves. Pois podemos Por eso facer un mismo. aplausómetro. Claro, DJ Pili e Ortiga aí Chucu.
Dalle pa ano, Soy idea. Quen quere poñer pasta para Jalpón Viaxes? Boa, si preguntas poñer pasta ninguén. Claro, home, que para en directo. Obviamente. Hai que invertir, Ajá. pero despois Deixa un cesto, volve, se o queres, carto Quen volve. Ofrece o Xa. seu jalpón, ¿no? Sería. Quen ofrecería o seu Jalpón? Alguén ten jalpón? Non se aplaude. Tamén, para empezar. É que non teñen jalpón, tío. Pois quen lle gustou máis o de Lidia? Claro. Son compatibles. Que claro. ben queda que esta xente. Está somos genial. Ben, non se follan nada. Aquí o importante é facer comunidade. Menos cos da fora, facemos comunidade. Exactamente. Exacto. Pois, Pero, escoita, que estabas falando das galiñas antes, podo contar unha anécdota rapidísima, Por favor. prometo. Teño unha amiga que é moi bromeira, ela, e que a súa abuela ten jaliñas. E vos sabedes que agora hai que empadronar as jaliñas e todo, casi como a quen di. O sea, tens que registralas e estas cousas, non poñerlle nombre, evidentemente, ou sí, non sei. Bueno, nadie sabe. E o asunto foi que lle gastou unha broma á abuela porque non as ten registradas. E chamouna fingindo ser a persona do rexistro. Bueno, liouse a mentirlle, a abuela empezou a colarlle, pero a abuela empezou a defenderse mentindo moitísimo. Pero moitísimo, moitísimo. E dixolle, mira, eu teños moi ben cuidadiñas porque de feito ándame por aquí un raposo. E dille a miña amiga, ten usted un raposo, non se pode ter raposo. No, hombre, non teño raposo, o raposo ven por aquí porque lle interesa comer jaliñas. E dille ela, pero eu métoas todos os días, ves? Ás 9 da noite están dentro tranquiliñas. E dille ela, pero usted sabía que agora teñen que poñerlle pijama. E dixolle a abuela, pero no momento. Sí. Costoume atoparllo. E ao final decanteime por tecerlle uns. E aquí acabou o asunto, pero non vos parece super gracioso? Se a unha señora de 85 anos dice que sí, teñe pijama. Puxenlles pijama. Sí. Métoas no poleiriño todas as noites, abrijoas cunha manta. Bueno, faltoulle dicir eso. O sea que Que bo. hai jaliñas que viven mellor que a nosa. Sí. E con patucos, serían adorables. Pero percalpa elas, Bueno, pero Chao, pero velo solamente así, tiquití. Pixama no, pero teñen lentes. Como lentes. Cantan jaliñas. Me encanta jaliña, joder, está A miña nai. Cando compras unha jaliña nova, porque hai que Dices jaliñas. Bueno, uno tamén nos pasa. A ver. Farsante. Como É que é un somos. tema. É que despois de que se non estén eles a ver onde quedan as jaliñas. Pero cando metes unha jaliña nova, hai varias formas para que o jalo ou as outras jaliñas non as maten, peteirándoas. Sí. Unha é empapalas de vinagre, machacar a pobre jaliña cheirando a vinagre, non vos Dios mío, recomendo. pero eso, Jesús. Depois hai outra que é poñerlle lentes. Póñense uns lentes. Chacho, a cousa hasta que que parece como pinzas de nariz. Uns lentes. Como as de natación sincronizada. Un pouco, sí. Vale. E as galiñas non sei por qué deixan de picar unhas ás outras. A saber, o mellor pensan que é unha marca tipo de como se viñeran da cárcel ou algo así. No, pero... Como se levara unha, unha pulsera destas de, como é? Que Pulsera chungas, sí, claro. Como unha cicatriz, a algo tubillera, así. joder, a pulsera esta pero- do tubillo de Cabola libertad esa, condicional, Claro, non pero é? porlle as da casa. As da casa que nas levan. Non a leva a intrusa. A Levan intrusa, a a pobre, ela. escapa. Vela correr por todos lados e di, onde me meteron? Pero sí. Pois ao mellor é porque se sinten ridículas. E din, teño abondo con quererme a mí misma como para intentar que me queira esa jaliña Méteme nova, xente sabes? nova aquí e mira que pintas levo. Efectivamente. Pero eu cando vexo ao meu pai puñenlle unhas cousas aí as jaliñas, pero que fai este señor? E aguantan con E elas. aguantanlle tú. É unha cousa bárbara. que non Interesante. Pois moi moderno teu pai, eso non sei cara. Tens que preguntarlle a túa nai, por se quere meter novas jaliñas, que saiba que si Te pode. direi, a ver que me Claro. conta. Anota. Sí. Pois bueno, imos rematando Estaredes morrendo da calor, verdad? E agora estou moi a gusto. Climaticeime, Climatizaches. Adaptaches Fala ao do entorno. jalpón xa. Sí, estou xa moi guai. Crees que nun jalpón no que haxa unha boa temperatura xa non é jalpón. Sí. Unha pregunta, eu sei que tiñamos, falámoslo antes. Por que se chama jalpón da Aurora? Ti sábelo? Porque será da Aurora. Da Aurora. Pero a Aurora está aquí ou... Aurora sí. Está con nosotros Aurora. No, sí. Aurora. O ano pasado estaba. Ai, pois eu quero Está. conocer a Aurora. É majísima. Conócela. Sí, conocí no ano. Fai 2 anos. Sí. Sí. Non é broma. Dixen En serio? antes, ti non me escoitas cando Pero lle falo. dalle pixama aos galiñas tamén. Como?
Nada. Que dixeches? Non te escoitei. No, si, facía pixamas a súas galiñas tamén. Pois podemos propoñerlle. Ai, pois eu molaría ir ahora. Podes ir falar con Aurora? A mí non está dormindo na casa. A que van estes. Xa bondo ten con que Ainda me lle... collo un Xa jalpón. nos aguanta aquí. Con que lle collámolo jalpón. Home, está na barra, Estamos aquí de... unha señora, non sei que. O mellor está detrás collendo as nosas ideas, en plan, jalpón, viaxes, chimpitrás. Pois nada, primeiro agradecerche a Janet por pasar este cachiño Nada, con nós. gracias a vos por... E máis estando pocha. Por todo este despliegue dos jalpóns que xa vou levar ideas para casa. Bueno, se algún día as levas adiante, comparte. Home, eso por Que a suposto. idea Home, tuvémola nos nós. No, Claro. as ideas son vosas, Facedio todo en legal, que ahora a Xunta, isto é real, queren multar a un señor que fixo dun hórreo unha vivenda e queren multar e meter en prisión Non estou a De un favor. horreo fixo unha... unha vivenda, sí. Home, iso é canibalismo É urbanístico, bonitísimo. chaval. Pero a miña pregunta Pero é é, moi que bonito. hórreo era? É un hórreo moi bonito a nivel da terra. No, é precioso. Pero moi grande. Normal. Isto ten que ter outro nombre que non sexa hórreo. No, é ben, é ben. Esos son como os de Asturias, que son así máis grandes cuadrados. Sí, eses dá pa unha salita, pero Claro. no. Jesús. E bueno, tamén agradecerlle a Xubin Nada. e a Lidia Gracias a vos. por Nada. estar con nós e a todas e a todos vos por vir que ilusión que haxa xente diante, que sempre é unha alegría ver a cara a xente. Eso rindo, que é moi importante. Eso rindo. tamén. Sí, porque ao Que non final nos facemos lanzaran os programas ditúa. dentro dun estudio de Dun 3 metros, jalpón. dun jalpón de 3 metros por Sí. 3 metros, Claro. todas as semanas, e Que non está mola mirando salir. Martín sen parar. Sí, é sempre que está aí, ben ao fondo. pensado, ben pudiéramos que un jalpón, porque o sitio onde estamos non é moito máis grande que esta mesa, Sí, sí, É confirmamos. real, nas cámaras vese diferente, pero... Seguro que bajades menos. Un jalpón... Eso seguro. Non sei, hai que velo, bueno, Cans queda un pouco longe, tenemos que preguntar por Santiago. E nada, que moitísimas grazas ao Festival de Cans, grazas a Aurora, a ver se sabemos agora, por prestarnos o seu jalpón. E o que nada. construeu, bueno, os que construíron este jalpón, que está moi ben feito, bien. Porque eu teño visto jalpóns. Sí, Sí, ó. eu estaba pensando eso, Con varas de madeira, así, O Sí. tema da Aguanta. arquitectura dos jalpóns, que tamén é outro tema. Outro temazo. Aí claramente meteronlle ladrillo para que entraran as palomas. A mí o De que me feito, flipa é hai que un sempre programa noso, vou facer publicidade. Dalle, dalle. Hai un programa noso onde falamos do feísmo. Ui, vaya Hombre. debate, Que Que houve un debate porque eu estaba a favor, vos en contra, bueno, un Cristo. Aí tens que invitar ao meu pai. Sí, que está a favor. Bueno, es que... A favorcísimo. Es A un marca. crack. É un crack. Ten tambores No feísmo. de lavadora de maceteros, verdad? Vamos. Aproveita todo. Wallapop. Sí. Ves, é que é ser eco-friendly. Sí, bueno. Pois iso, que nada, que moitísimas grazas e que nos vemos noutra. Así Gracias nada, por que estar. serades moi felices. Moitas gracias.